Quero. Vale. Explícame bonito. Claro, pero pasa que... Bueno, rapaces, hoxe o que nos vai a tocar dar é o estudio dunha intermareal. Vamos a ver, que é unha intermareal? Pois é estudiar os organismos que hai nas zonas de marea. Nas zonas de marea é onde vai a auga do mar cando hai marea viva, hasta arriba, e cando baixa, en mareas mortas, hasta baixo. Esa zona está chea de organismos vivos, e vamos a veros. Afortunadamente, nós aquí vivimos no Instituto do Son, que está pegadiño ao mar, e non temos máis que ir hasta ali para observar todos os organismos que hai no mar, que pertencen a todos os grupos zoolóxicos. Se vos queredes ver todos os grupos zoolóxicos no monte, ides ao monte, que vemos? Plantas. Non somos capaces de ver un coello, onde lo vemos de forma furtiva, pero, sin embargo, se vamos a un intermareal, están aí todos os grupos zoolóxicos, desde gusanos, anélidos, artrópodos, moluscos, temos de todo. E, además, están aí quietiños, podemos verlos como camiñan, como comen, como fan a súa vida de forma normal, e, además, sin necesidade de termos que andar buscando, en fin, de forma sencilla. E vémonos todos. Para ver unha intermareal, antes temos que saber un poquinho por que se producen as mareas. Que é unha marea? A marea é simplemente unha subida e baixada do mar. Vos sabedes, porque xa estudiastedes, por que se producen as mareas, non? Pola atracción gravitatoria de quen? Da Lúa e do Sol. Cando a Lúa, o Sol e a Terra están nunha mesma línea, a atracción é máxima. E, polo tanto, a auga que hai nos océanos vese atraída hacia estes corpos, producíndose unha elevación nas zonas de máxima cercanía á Lúa e ao Sol. En este caso, a atracción como é máxima, produce unha marea viva, o cual significa que o mar sube moito. A isto chamamos de varías vivas. Vale? E cando se produce unha marea morta? Pois cando sube o mar pouquiño e baixa tamén pouquiño. Cando ocorre? Cando a atracción gravitatoria está un pouco compensada. Por un lado, o Sol tira hacia este lado e a Lúa tira hacia outro lado. É dicir, cando están, en vez de en línea recta, sino en ángulo recto, entonces producen mareas mortas. Todo o mundo conoce eso, porque cando hai mareas vivas, pois vamos aos percebes, ou vamos, que chamamos aquí, vamos á seca. O que vamos a hacer agora é ver as diferentes partes dunha intermareal. Cando nos vayamos aí á praia, na zona das rochas, o que vamos a ir desde a zona máis alta hacia a zona máis baixa. É dicir, desde a zona onde solamente chega ao mar cando hai temporal, e, por tanto, as olas e os restos das olas, chamanlle a esta zona onde chegan as olas, pero máis que as olas, as salpicaduras. Chamanlle precisamente así, zona de salpicaduras. Vale? A esta zona chamanlle zona supralitoral. Supra, está arriba. Bien, vamos a ir visitando desde esta zona a zona que está cuberta pola auga entre mareas, que se chama zona intermareal ou mesolitoral, e a zona que está sempre cuberta pola auga, que se chama infralitoral, por debaixo do litoral. Supralitoral, mesolitoral, infralitoral. E xa veredes que cando vayamos a ver, vai haber un mogollón de organismos moi diferentes. Nesta parte, na supralitoral, na meso e na infralitoral. Vamos a empezar, por lo tanto, pola supralitoral. Vamos a supoñer que estamos nunha zona de rochas. Empezamos a baixar e chegamos a esta zona. Aquí vamos a encontrar determinados tipos de organismos que non hai en ningún sitio. Por exemplo, vamos a encontrar plantas. Por exemplo, unha que é moi conocida, a erva de namorar, ou o pirixel de mar. Son plantas que só se dan aquí. Tamén vamos a encontrar unha cousa, líquenes. Por exemplo, uns líquenes de color amarelo, bonitísimos, que fan precisamente que as rochas parezcan como de ouro cando lle dá o sol. Estes tipos de plantas
están adaptadas a vivir aquí nunhas condicións super especiales. Fixados, cando vayamos a velas, se nós queremos quitarlle a terra, non hai terra. Viven nas fiscas, entre as pedras, e aí prácticamente non hai terra. Fixamos ademais outra cousa. Estas plantas, cando chega a temporal, enchense de sal. Pero despois do temporal chove, enchense de auga doce. Por lo tanto, son capaces de aguantar que estén cheas de sal ou sin nada de sal. Cando chega o verán, non chove. Pero teñen que vivir e teñen que ter agua. Unha cousa que teñen todos os seres vivos, pero de forma esencial. Entón, precisamente o que van a facer é conter auga nas súas partes, sobre todo nas follas, nas raíces, para poder sobrevivir cando non chove. E aquí, como non hai terra, ou hai moi pouquiña terra, son capaces de, con estas adaptacións, sobrevivir, por exemplo, cando non leva meses sin chover. Son, por lo tanto, plantas moi especiales. Son pouquiñas as que hai, pero son abundantes. Estas serían as zonas de salpicaduras. Si fóramos aquí, a esta zona, esta é unha zona de dunas ou de area. Tamén vemos unhas plantas tamén moi especiales. Están adaptadas precisamente á sequedad e a resistir a salinidade. Si ides aquí á zona de dunas, normalmente o mar, cando choca contra as dunas, deixa descoberto sempre un pouco o fondo desa duna, pero que está cheo de raíces. Estas plantas teñen raíces enormes para poder conseguir un poquinho de agua. Aquí tedes algún cardo, en fin, hai un montón delas. Esta sería a zona de salpicaduras. Ahora vamos á zona de mesolitoral ou infralitoral, é dicir, donde chega a auga. Si vamos baixando, ao principio vamos a encontrar unha parte que xa non hai nin líquenes nin plantas, xa empeza a haber organismos mariños. Pero nesa primeira parte, cando nos vamos baixando polas pedras, si miramos para elas, parece que non hai nada. A vos direivos, a ver, que vedes aquí? Seguramente diréis, ok, pedras. Sin embargo, está cheo de organismos. Por que nos vemos? Porque son moi pequeninos e están metidos así un poquinho entre as fisgas. Si baixamos aquí, a esta zoniña, vamos a encontrar unha caramuxa. Como se fai unha caramuxa pequenina? Mide 3, 4, 5 milímetros. Pero hai atentos. Despois hai outra cousa que si tamén seguro conocedes, o arneirón. O arneirón son como esos volcanciños, uns volcáns pequeniños, e son animais, tanto as caramuxas como estes, que tamén viven adaptados de forma moi especial a unhas condicións extremas. Pensade, están na pedra, verán, o sol pega duro, a rocha superquente. Chegou ali o mar e retirouse, evaporouse a auga, sal, calor. Imaginademos o inverno, chuvia, agua doce, sempre empapados. Son capaces de pasar unhas condicións extremas, de unha a outras. Para vivir así necesitan estar adaptados dunha forma moi especial. Por iso hai pouca variedade. Pero unha vez que hai, como non hai moita competencia, multiplícanse moito. Por iso hai a miles de caramuxillas pequeniñas e tamén a miles de arneirón. Seguramente o arneirón si que o conocedes, porque o mellor cando ides por esas pedras na parte de arriba, descalzos, vedes que, en fin, non se anda moi ben. Polo arneirón. Si seguimos baixando en esta zona, xa, fixadevos, esta zona só está recuberta cando hai agua en mareas vivas. Marea viva, chega hasta aquí. Se a marea morta xa non chega. Vale? Si seguimos baixando, vamos a encontrar xa propiamente especies de mar que todos conocedes, por exemplo, algas. Hai unha alga moi bonita, moi alargadiña, que vive moitas veces nas pozas, que parece unha tripa. Parece unha tripa. De feito, chamase enteromorfa, que significa tripa. Vale? Aí podemos ver unha cousa moi interesante, que nesas pozas cheas de alga podemos ver un fenómeno da fotosíntese. Vos sabedes que na fotosíntesis prodúcese oxígeno. Bueno, pois se collemos unha poza, hai que ir un poquinho tarde. Por exemplo, cando xa o sol leva tempo. Vamos ali, se nadie anduvo na poza, gracias á fotosíntesis produce oxígeno. Ese gas queda atrapado polas algas. Vale? Cando quere salir. Se nós ahora collemos esas algas e as movemos, veremos salir burbullas e facer unha especie de, non sei, de
de pompiñas de xabón, pero é as burbullas de aire. Ese aire, se o respiramos, é oxígeno que está facendo ou que está producindo as algas, gracias á fotosíntesis. Bueno, seguimos baixando. Aparecen esas algas que no verán quedan de color blanco, porque morren. No verán secas as pozas esas, enchense de sal e as algas quedan mortas. Si seguimos baixando, que vamos a topar? Xa organismos un poquinho máis grandes. Empezamos a encontrar chacras. Todos conocemos o que son as chacras, non? Vale? Si seguimos, o aumento o número de arneirón, xa empezan a aparecer un organismo típico que xa está sempre coberto pola auga, ou prácticamente sempre coberto da auga, cando hai bareas mortas. É o mexillón, vale? É unha capa bastante alta e aí viven os mexillóns. Cos mexillóns, asociados ao mexillón, viven un mogollón. Se vos fixamos unha cousa, a distinción entre esta parte e esta é a seguinte: a medida que baixamos, vai habendo menos cantidad en número de individuos, pero muitísima máis variedade. Hai de todo. Por qué? Porque aquí as condicións non son extremas. Aquí xa non hai tanta sequedade, casi sempre está cheo de auga, non hai esas variacións de salinidade, de temperatura, e entonces poden vivir moitos máis tipos de organismos. O extremo da variedade atopámolo aquí, nas pozas. Zona de pozas. Cando baixamos na intermareal, todo o mundo, precisamente porque é moi bonito, ve, cando baixamos, ve unha poza. De feito, os rapaces o que van ali ás pozas é a coller algo. O ver a coller cangrexas, o ver a coller caramuxas, porque hai un montón de variedade de organismos. Porque aquí hai moitísima variedade, pero pouca cantidad. Porque nunha poza apenas si hai cambios. É certo que aumenta un pouco a temperatura cando está dando o sol, cando chega a auga baixa, ou sube, baixa a temperatura, pero hai pouca variedade. Entón aquí pode haber moitos tipos de organismos. Vamos a encontrar estrelas, mogollón de algas na poza, vamos a encontrar ourizos, un montón delas, incluso algúns peixinhos, vale? Que se chaman plenos. Entón, aquí hai moitísima variedade. A medida que baixamos, vamos vendo variedade. Hasta que chegamos á zona de infralitoral. A infralitoral sempre está coberta de auga, incluso nas mareas vivas, cando baixa a marea. Vale? E entonces, que vai haber aquí? Bueno, aquí hai moitísimo máis. O que pasa é que nós, a menos que buceemos, non conocemos a marea. Esta sí, pero esta menos. Pero se buceamos, que vamos a encontrar aquí? De todo. Vamos a encontrar casi todo o que encontramos na mesolitoral, aquí, como outras novas especies. Por exemplo, de algas, unha variedade enorme de algas, de todo tipo. Conocedelas moitas delas, as típicas correas de mar, que son como látigos, outras que son argazos enormes, vale? Aí e tal. Pero tamén encontramos peixes, variedade de peixes, pulpos, en fin, encontramos de todo. Nécora, bois, absolutamente de todo. Bien, este é un repaso, así de forma breve, do que é a intermareal. Cando vayamos a ver a intermareal, non simplemente vamos a ver que hai, sino como viven. Non vamos a ver como viven todos, pero hai algúns que sí que nos son interesantísimo ver como viven. Por exemplo, todo o mundo conoce a un animal que vive aquí e chaman corniño. De feito, os corniños comense. Son como as caramuxas, un poquinho máis duros, pero quizá máis sabrosos. E os corniños son moi abundantes en zonas un pouco batidas, Se vamos hacia a zona de Noia, non, un pouco batidas. Bueno, pois vamos a ver un poquinho a vida do corniño, chamase Lucera. Nos, cando vayamos a ver a zona do corniños, onde viven? Viven metidos na zona do mexillón. Por lo tanto, onde vexamos mexillóns, vamos mirar que hai nos mexillóns. E ali vamos a ver uns corniños. Cando vexamos un cornillo enriba dun mexillón, é moi probable que este comendo. Un corniño, como un caracol, ten na súa lingua algo que lle permite comer, chamanlle rábula. Pero o caso especial deste corniño é que a súa rábula, en vez de ser plana e raspar, fai como un torniquete. E que fai cando está enriba dun mexillón?
aplica a súa lingua como un torniquete e empeza a perforar a cuncha de mexillón. Chega un momento que perfora a cuncha de mexillón, mata o mexillón e xa o pode comer. Se vos colledes e vedes cunchas de mexillóns aí, unha gran parte das cunchas de mexillóns están perforadas. Cando vos vexades unha cuncha de mexillón cun perforado como se fora un pequeno cristo, vedes, este mexillón foi comido por un corniño. Ainda podemos ver como se reproduce. Se vamos ás zonas das pedras, miramos debaixo das pedras, mellor das fisgas ou das pedras, vamos a ver unha especie de oviños de color blanco amarillento. Se esta é a pedra, aquí debaixo, como se fora unha especie de colmena. Estos están cheos de oviños de color púrpura. Cando se bandeira, xa non quedan de color como clariño, un marronciño clariño. Bueno, esta é a posta deste corniño. Por lo tanto, vemos como come, como se reproduce nestes oviños. Van a dar máis corniños. Ou podemos ver, por exemplo, outros animais que tedes aquí pintados, que son as actinias e as anémonas. Aquí tienen diferentes nomes, aí chamanlle mexonas. Cando se pisan, son esos animaliños que cando lle metemos o dedo teñen unha especie de tentáculos que nos veñen a abrazar o dedo. A maioría teñe medo, porque pensan, van a picar. Realmente, cando lle metemos o dedo, eles o que van a intentar facer é comelo. Pero antes de comelo, o que teñen que facer é matarlo. Como fan eso? Pois seus tentáculos, cando nos envolven, segregan, botan unha especie de latiguillos microscópicos cun veneno. Ese veneno penetra e entonces é capaz de matarme ou de atontarme. A mí non, porque este dedo está cheo de células mortas que pon a miña epidermis e impiden que o veneno chegue aquí. Pero se me toco con isto, ou me toco con isto, pode ser que se me irrite, vale? Porque o veneno actúa sobre a piel irritando. Pero se en vez de ser eu, pois é un lorchiño pequeniño, un peixinho pequeniño, un camarón, atonta ou mata. Entonces é capaz despois de comerlo. Mete-o adentro. Entón, estamos vendo, por exemplo, unha forma. Estes animais parece que están quietos aí. De feito, se os queremos quitar, temos que facer un poquinho de forza. Están como se foran pegados a unha ventosa. Pero se estuéramos ali durante un día filmándoos, entonces o que faceríamos sería ver como se desplazan dun sitio para outro. En este, é dicir, vamos a ver un montón de organismos, como viven, como comen, como se reproducen. Vale? Aparte desto, hai outra cousa interesantísima, que nós, cando vemos ali, podemos comer cousas. É interesantísimo darnos conta que isto é unha riqueza culinaria tamén. Todo o mundo sabe que pode ir as caramuxas, que pode ir as cangrexas, que pode ir tal. Pero hai unha cousa que aquí en Galicia non vamos a poder. É polas algas. Aquí hai algas riquísimas, caras, que están a nosa disposición. E nas comemos, porque non temos unha cultura de comer algas. De feito, a maioría dice, queres comer algas? Que horrible, saben mal, non? Saben ben. Vale, podemos facer unha experiencia. Coller un pouco de ourizo, coller a ova de ourizo, podemos coller unha alga, a Ulva lactuca, que é a leitura de mar, poñer leitura de mar, un pouquinho de ourizo en riba, e comerlo. Clarísimo. As algas en Galicia, ou outros algas de Galicia, alimentos e salud, e con un montón de recetas de como comer as algas. E resulta que aquí temos algo que normalmente podemos comprarlo e sale relativamente caro, porque temos gratis. Bueno, non todas as algas que veñen de fora, invasoras, son tan boas como a guacane. Hai algunhas algas que veñen e o que van a facer é destruir isto. Vale, hai unha alga aí que iremos a ver, que se chama Sargassum, non o sargazo, sino Sargassum, é unha variedade. Unha alga que ten un montón de boliñas pequeniñas, que tamén veu do Xapón, e ten un problema, ou fai un problema enorme aquí, e é que coloniza todas as pozas, recubre todas as pozas, a luz xa non pasa ao fondo das pozas, e todas as algas que vivían aquí de forma natural morren, porque non teñen luz. O problema é o seguinte: se morren as algas, os animais que comen desas algas non teñen que comer, e morren tamén. O problema é que non se alimentan dese alga. Ese alga nova que chegou non é alimento para nadie. E entón, o que está facendo é facer que o que se chama a cadena trófica, é dicir, vegetaritos, herbívoros e carnívoros, se quitamos o primeiro elemento comestible,
que son as algas, desaparecen os herbívoros e desaparecen os carnívoros. E entón, con esa invasión, estamos destruindo unha parte importante da vida humana. Por último, solamente unha cousa moi importante. Pisadvos, aquí non simplemente vamos a ver cousas bonitas e como se reproducen. Aquí prodúcense mogollón de organismos que despois van a ir a alta mar e os nosos mariñeiros son os que van a recoller despois nas súas redes ou na súa pesca. Se nós tratamos mal isto, despois a pesca tamén vai se resentir. Por lo tanto, unha das cousas que debemos evitar é precisamente a súa contaminación, a súa destrucción por contaminación. Por exemplo, cada vez que estamos vertendo as aguas sucias aí a nosa ría, non simplemente estamos emporcando e non nos podemos bañar, sino que tamén estamos matando a unha parte importante dos organismos da intermarial. Ou cas aguas sucias ou cas aguas industriais contaminantes. Vale? Non simplemente é bo para nós, para observalos, e para os mariñeiros, incluso para bañarnos, para o lecer. Se nós temos as nosas beiras mar limpas, é bo para todos. Daí a importancia da depuración das aguas, daí a importancia de evitar a contaminación das nosas rías. Bueno, con isto acabamos. Esperemos que o próximo día que vayamos ali, teñades xa todo ben apuntadiño para poder observalo sin ningún tipo de problema. Hai alguén que di que para poder ver as cousas hai que saber. De feito, é curioso, a maioría da xente que vai á beira-mar non ve casi nada, porque non sabe casi nada. Entón, saber é ver. Pois cando nós sabemos o que hai, podemos ver. Se non, é difícil. Vale? Bueno.